Francisco Miguel foi o mellor pintor que deu a Coruña e un dos pintores principais da xeración do 27. A pintura del, César Vallejo calificaba de vanguardia ultraísta, pero eu penso máis ben que está dentro da pintura metafísica, a influencia del, que tamén está explicitada na revista Alfar. Foi un pouco a pintura metafísica italiana, que Giorgio de Chirico, Carrà, etc., que fan de alguna maneira esa exégesis da realidade, esa buscarlle as tripas, non? A entraña, a realidade, que é o que fai Francisco Miguel cando pinta as alcachofas, as cunchas, as uvas, esas cousas pequenas da natureza, que el as convirte de alguna maneira en algo cósmico, non? Penso que a pintura del tamén influiu moito, é básica, fundamental, na posterior do Urbano Lugrís, non? A proba está, por exemplo, cadros como o Cataventos, ese mar picado, non? Que completamente lugrisián, non? Despois, penso que Francisco Miguel ten unha dimensión tan enorme como artista que, de alguna maneira, todo ese desenlace macabro e sinistro da súa morte queda empequenecida pola grandeza da súa creación.